Dar a coñecer o mercado municipal como punto clave para o emprendemento. Este é un dos obxectivos que persegue a Pobra e que impulsará o vindeiro 31 de maio coa campaña Quere o teu mercado. Esta mañá, a Concellería de Promoción Económica da Pobra presentou unha nova campaña para promover o mercado municipal como un motor para o emprendemento. O Concello Pobrense, co apoio do Coworking, organiza unha xornada de portas abertas para dar a coñecer esta instalación municipal e as oportunidades de emprendemento que ofrece. Unha campaña que se vai a celebrar o 31 de maio dentro da campaña que lanza a Dirección Xeral de Comercio Quere o teu mercado. Nós, dentro dese día, vamos a celebrar, por un lado, o que é o reparto de merchandising que ven por parte da Consellería da Xunta de Galicia, pero tamén queremos, dentro das actividades de dinamización que organiza o que é o Concello, pois unha actividade centrada na Praza de Bastos como polo de emprendemento. Porque a Praza de Bastos non pode ser unha saída laboral para calquera persona que nun momento se poda plantexar ou non plantexar, pois abrir o seu negocio. Nesta xornada contarase con persoal técnico do Concello e do Coworking da Pobra. Queremos unir o que é espacio coworking co que é espacio Praza de Bastos e dentro da campaña Quere o teu mercado. A Dirección Xeral de Comercio mandará mandís para os praceiros e praceiras e repartirá bolsas para repartir entre todas as persoas que se acheguen á Praza de Bastos Pobrense o día 31, mentres que o Concello... Para dinamizar esta campaña o que imos facer é unha visita guiada ás 12 da mañá, por unha banda o que imos a facer vai ser poñer en valor a Praza de Bastos cos praceiros e praceiras e tamén co produto que eles teñen, pero tamén dende un punto de vista enfocado no emprendemento, é dicir, hai varios postos baleiros que son susceptibles pois de que calquera persoa emprendedora poida montar ali o seu negocio, pois o que imos facer pois é tamén explicar pois cales son as características deses postos, pois o que costaría tamén alugalos e toda esa parte de enfocada ao emprendemento. Para que as persoas interesadas en poñer na praza o seu negocio ou xa estean dentro do coworking saiban as vantaxes que ten o mercado municipal para implantar o seu establecemento. Non só poñer a disposición de persoas emprendedoras os postos, senón tamén contar co asesoramento, que isto é algo, insisto, novedoso no sentido de que quen quere emprender ou montar un posto no mercado normalmente non ten quen o asesore para analizar a viabilidade dese negocio que quere montar. Isto é un pouco o servizo que se ofrecería tamén gratuitamente dende o Concello a través da colaboración entre o mercado e o coworking da Pobra. Esta iniciativa, que se desenvolverá o vindeiro 31 de maio no Mercado Municipal da Pobra, está aberta á participación das persoas usuarias do coworking, de emprendedores locais e da comarca e de profesionais de todos os ámbitos.